de día, da noite, de todo. De todo. Bueno, vámonos a abrigar. Vou tomar un café quentiño. Pois moi bon plan. Hai que abrigarse, Hai que abrigarse. Hai que abrigarse, pero bueno, por fortuna Ingrid xa marchou, xa está a cousa máis tranquila, xa hai mercadoría nos supermercados, non hai desabastecemento, pero aínda que isto non fora así, aquí en Galicia non pasaría nada, Lamela, porque poden vir 4 Ingrid seguidas que Unha por riba da outra. efectivamente, que para quentarnos e sobre todo para comer sempre teríamos, porque aquí en Galicia non hai familia que non teña na súa casa un arcón conxelador con todo o necesario para pasar o inverno sen problema ningún, la É verdad. que eu penso que nas casas galegas o primeiro que se pon é o arcón, antes Home, do tellado, por suposto. antes do tellado. Por suposto, por suposto. Porque, eu non sei, a filosofía, eu penso que en todas as casas galegas, dita polas aboas, polas bisaboas, é que engarda sempre ten, que boa verdade. Que boa frase. Que boa frase. De feito, eu non sei se non será invento galego. Pois pode o arcón, ser. hai que investigalo. Nós, de momento, o que quixemos facer é visitar a casa da nosa querida Filomena, a aboa da hora galega, pois para que nos ensinara o que ten ela no arcón conxelador e tamén para que nos dera unha serie de consellos para prepararnos para a seguinte borrasca ou mesmo para a fin do mundo, Lamela. Ou para a seguinte Filomena. Ou para a seguinte Filomena, porque o que ten esta muller no seu arcón conxelador non ten sentido ningún, vexa. Moi boas tardes, pois xa o vedes, houve moita xente que empezou a mercar porque viña Ingrid, pero claro, Filomena, aquí tes que estar preparada, verdad? Hombre, nos aquí A siempre. ver, enséñanos os teus arcos, veña, imos logo para dentro, a ver que nos tes aquí preparado. A ver, vamos a empezar por esta de aquí, ¿no? Ai, mira, temos aquí unha nevera, aquí que tes? Aquí as verduras, As pescado. verduriñas e peixe, pero isto te la top. Tá, aquí Vale, pero a ver, eu imagino que un temporal, verduras e pescado está ben, pero a carne tamén fai falta para quitar o frío, imagino. Hai polo, hai carne de ternera. A ver, vamos aquí a abrir. Bueno, non che tes pouco, Aquí, aquí, mira. Ui, sí, claro, aí. Aí. Pero imos ver outro arcón. Ai, as verduriñas aquí. Da miña neta que é vegetariana. Ai, sí. Bueno, Mira, naida é perfecto, mira. Aquí hai. Ai, Hai algo de carne todo, tamén. Filomena. Imos ver outro, imos ver outro. Madre mía, Que este é o primeiro prato. Ahora imos ao prato forte, a ver. Imos. É que será? Pero, Filomena, Outro. Parece a reserva de alimentos mundial. Ya foi hoxe 2 veces. Sí, e na cociña temos unha nevera e ten congelador tamén. Sabes o que me gusta? Que encima, aparte de todo este congelador cheo, aquí temos os ovos das pitas. Home, por suposto. Hombre. Esos son os que quitei hoxe. As pitas que teñen que estar dentro. Así que aquí temos para pasar, vamos, o temporal que veña, o inverno que veña, o duro que veña. Poden vir 4 vidas, Os ovos estes podemos levar ali aos presentadores, ou? Era boa. Ai, non! Non, unha vez viñeron... Aínda que sexa, Filomena. Por si acaso, Filomena é previsora. Bueno, o programa é igual. Buscar as patacas, unhas cebolas e os ovos que iban facer unha tortilla non sei a que festa era. Nin as gracias deron. Pois mellor, pois agora isto para ti e para min, di que sí. Pois xa o vedes, aquí o temporal pasámoslo nós. Tamén se os queres levar, tamén xos dou. Pero eles non. Vale, perfecto. Os presentadores, se son os deses que andan pasando traballo por aí, Perfecto. por aí adiante, bueno, pero eles que están ali... Nada, pois veña, estes son para nós. Ala, pecha aí que nos vamos. Veña.